Dende o PP de Pontevedra reuníronse esta mañá co concelleiro de Economía e a tenente de alcalde para avaliar o borrador dos orzamentos pro vindeiro ano. Dende o Partido Popular cualificaron estes orzamentos como malos e continuistas. Desde nuestro punto de vista, Lores presenta unos presupuestos que no satisfacen los intereses de los pontevedreses. Solo satisfacen los intereses del BNG. Y Lores se ha desconectado claramente de Pontevedra. Unhas contas onde, tal e como dixo Rafael Domínguez, non están reflexadas nin os veciños de Pontevedra nin moitas das promesas do goberno local. No vemos así a priori ninguna referencia a una disminución de la carga impositiva que en tantas veces hemos solicitado. No se cumplen un gran número de compromisos adquiridos ni con el rural ni con los barrios. Puedo decirles que Lourizán, A Seca, Monteporreiro, Mollabao, Campolongo o Burgo no van a poder estar contentos con el documento que nos han presentado. En canto á aprobación destas contas, Domínguez cree que é unha evidencia debido ao pacto que existe entre Marea e o BNG. Ya sabemos que todo esto es un paripé. Es un paripé que está absolutamente pactado entre el BNG y el grupo Marea, grupo que, por cierto, el año pasado dio un bochornoso espectáculo y cuya sumisión a Lores es patente y continuada. Esta é unha primeira reunión, primeira toma de contacto. Agora o PP non impón ningunha liña vermella, pero se porá a traballar para presentar emendas a estas contas do goberno local.